algunha modificación e incluso a adición de algún que outro precepto. Do total do articulado do reglamento que hoxe está vixente, pois modifícanse prácticamente ou sin prácticamente a mitad dos artículos. En concreto, tal e como se fala no acordo de inicio, modifícase o artículo 1 que queda co título de obxecto, naturaleza xurídica e idioma do pleno. Complétase tamén o artigo 5 en relación, cando fala de principio de unidade de acto e desenvolvemento das sesións. Modifícase o artículo 6 en relación á publicidade das sesións. O artículo 7 en canto á convocatoria. O 9 debates. O 12 asesoramento técnico. O 14 votacións. O 17 co título da retirada de asuntos e asuntos sobre a mesa. O 18 en relación a mocións, rogos e preguntas. O artículo 20 en relación á intervención no pleno de cidadáns e declaracións institucionais. E finalmente añádese o artículo 21 en relación á comparecencia de concelleiros e concelleiras delegados. Consta no expediente o informe favorable do secretario municipal en donde fai dúas consideracións en relación a un dos artigos en donde dice que debe incorporarse a previsión do carácter hábil dos días previos á convocatoria na modificación proposta, é dicir, que entre a convocatoria e a celebración do pleno debe mediar 2 días hábiles, e tamén en relación en donde se permite a presentación de, en este caso, enmendas sin voce, pois el considera necesario que se manteña esta circunstancia, pero que se presenten e se formulen por escrito para que poidan ser transcritas na acta da sesión. Por lo tanto, sometemos a consideración do Pleno esta modificación inicial do regulamento orgánico do Pleno do Concello do Porriño. Ben, bo día. Xa manifestamos na comisión informativa que a forma de proceder non é a máis axeitada dende o noso punto de vista. Aconteceu xa no 2011 con o goberno do Partido Popular, utilizando unha maioría absoluta para preparar un regulamento que non é outra cousa que recoller o que xa está establecido tanto no ROF como na Lei de Bases de Réxime Local no que atinxe as nosas funcións. E esta forma de redactar ahora unhas modificacións sin ter previamente contado coa oposición para facer un documento que nos vai atínxenos a todos a todas e a todas, e resulta que vos aplicades de novo unha maioría para modificar o que vos interesa e nada máis. Nos pedimos e dixemos na comisión que quede sobre a mesa e que empecemos a casa polo tellado, digo, por abaixo, polas bases, non por arriba, polo tellado. Aquí hai cousas que se modifican que nós non compartimos. Primeiro, xa que aquí non se recolle, pero está practicando, non? Ter os plenos polas mañáns, a esa hora que se fai hoxe en día, non vai na liña da conciliación familiar das persoas. Iso é evidente. Logo, coartar e limitar o número de votos, o número de mocións ou de rogos ou preguntas, tal como queredes establecer, tampouco vai na liña de que haxa unha liberdade de participación como un considere, en representación dos grupos que estamos no pleno, non? Tamén é certo que falar da participación, incluso dar voz, xa viña recollido antes e agora queda regulado de outra maneira, a voz ás persoas ou colectivos que non teñen representación institucional. Hai mecanismos para recoller a participación cidadá máis concreta e máis regulada, que é abordar, de unha vez por todas, un regulamento de participación cidadá do Porriño. Non se recolle. Por tanto, nos presentaremos, se se aproba, creo que é un erro aprobarlo desta maneira, se se aproba, presentaremos enmendas
ou alegacións a este documento, porque non vamos a participar con esta votación de un rodillo dunha mala utilización dunha maioría absoluta. Repitiuse no seu momento e está repetindo de forma continuada, e este caso concreto, porque aquí estamos 21 persoas sentadas, con mesmos dereitos, e o regulamento é para todas e cada unha de nós, non só para a parte que ten maioría absoluta. Entón, esa malentendida democracia, esa malentendida participación colectiva que vos practicades, non la compartimos. Entón, creo que sería sensato que queda sobre a mesa, non hai presa para aprobarlo, o único que motiva esta presentación é a falta de iniciativas do goberno, neste caso concreto, esta orde do día para mirar como está, entón non hai presa para iso. Que queda sobre a mesa, vais a votar, a ver que facedes, pero sería o máis normal, e ser un documento consensuado. E dentro dese consenso que se busca, que aquí tamén nos recolledes ese regulamento, que é o tema das declaracións institucionais. Vi unha non hai moito, de parte, non do Concello de Porriño e a súa representación, onde nós tamén estamos, son de parte do Partido Popular. E as declaracións institucionais teñen que traballar para o consenso, e o consenso non o consigue coa imposición, o consenso consíguese falando cos demais, e se non hai consenso, se leva a votación. Pero se o hai, é preferible que as declaracións institucionais vayan por consenso. Pero hai que traballarlo. Non hai que impoñelo, como vos facedes. Esa é a gran diferencia do como entendemos o que é a democracia e como vos entendedes cando exercedes a maioría. Entón, rectificar a tempo creo que é necesario, neste caso concreto. Non xa digo, pedimos que quede sobre a mesa e votaremos en contra. E anunciamos que se aproba este documento vai ter alegacións. E virá de novo a debate. Bo día a todos, concelleiros, concelleiras e presentes no pleno, que é raro ver algo de público neste pleno a 9 da mañá, cando se convocan estes plenos. A pregunta é, os señores concelleiros do Partido Popular, 30 de decembro, estades orgullosos deste reglamento que traedes hoxe aquí, desta maneira, sin facer xuntas de portavoces previas para escoitar aos outros partidos políticos? Estades de verdade orgullosos do que traedes hoxe aquí? Parece vos democrático a modificación de certos artigos que se trae hoxe aquí? A nós non nos parece. Nos parece que ataca o traballo da oposición e tamén a calidade democrática do pleno. A proposta de eliminar, por exemplo, rogos e preguntas a 5 nos parece unha maniobra para silenciar os grupos políticos da oposición e tamén ataca a transparencia. Un ataque a transparencia que ven do Partido Popular precisamente, que cando estaba na oposición falaba de poñía por diante, por bandeira, todos estes principios, non? Non é a primeira vez que o PP intenta invisibilizar o Partido Socialista. Agora intenta cos rogos e preguntas e leva desde o principio da legislatura ocultando a presencia, cando se retransmiten digitalmente os plenos, deste portavoz no tiro de cámara. É dicir, levamos protestado por este asunto varias veces, cando non habría ningún problema en modificar a colocación dos concelleiros do Partido Popular. Non se trata de cortar a cabeza, pero perfectamente podría arreglarlo. Usted o sabe. O que pasa é que non hai voluntad. Non hai voluntad. Sí. Bueno, pero ahora teño un turno de palabra. Sei que estou dicindo unha verdade e sei que o facedes a propósito. Pero, bueno, é igual. Tranquilo que o que non proíbe o reglamento que traes é que fale de P. Porque o mellor vou empezar a falar de P. Como protesta, vale? Sí. Sí, pois tranquilamente o fago, Vale. O artigo 23 da Constitución Española precisamente contradí este límite aos rogos e preguntas que vostedes plantean. E así hai xa admitidas varias querellas, por exemplo, no Tribunal Superior de Justicia de Madrid, en concreto interpostas polo Partido Socialista contra o Partido Popular, por limitar tanto as mocións como rogos e preguntas. Entón, o PSOE vai facer é o mismo que o BNG en este caso, que é alegar
este acordo plenario consideramos que é inconstitucional e tamén consideramos que ataca os principios de transparencia e, sobre todo, de información pública que ten dereito calquer concelleiro cando falla unha pregunta. Iso que consideramos. Vostedes queren limitar as preguntas, por qué? Porque non queren dar contestación sobre os gastos das festas, por exemplo. Non queren dar contestación sobre o soterramento do paso a nivel, por exemplo. Non queren dar información sobre a pérdida de subvencións como a casa de acollida para vítimas de violencia de xénero. Non queren dar explicacións. Non queren dar explicacións sobre a deuda de agua de Vigo e como vai o procedemento, porque todos os porriñes temos dereito a saber como van eses procedimentos. Vostedes queren ocultar toda esta información. É unha estrategia antidemocrática. E este goberno ten que abrir o debate. Xa non lle chega con pasar o rodillo todas as semanas, todos os meses, neste pleno, que agora tamén queren evitar que se lle fagan preguntas. Parece que os plenos dos últimos meses do Partido Socialista actuou con máis dureza nos rogos e preguntas, parece que lle molestou. E esta a súa reacción. Esta a súa reacción. O dito, señores, 30 de diciembre, felicidades, feliz ano novo, tomen as campanadas con esta decisión, a verdad que hai que poñerte unhas medallas, a auténtica medalla, vamos a colocar, de ouro. Gracias. Ben, vamos a ver. En relación ás críticas que se fan a este regulamento orgánico, empezando polo BNG, e tamén ao Partido Socialista, creo que son críticas exageradas. Son exageradas, en algún caso tamén impostadas, pola razón seguinte. Podo compartir, señor Pedro Pereira, o que usted nos dice, a crítica de que pois é un regulamento que aproba este grupo municipal directamente, sin contar co tema da oposición. Tomamos comisións informativas e non consta tampouco que fixeran ningún tipo de proposta ao respecto. Pero, ben, estamos diante dunha aprobación inicial. Como usted ben dixo, hai un período de exposición pública durante 30 días. Se ustedes aproveitan ese período de exposición pública e fan aportacións en sentido positivo, constructivas, aportacións que garantan a operatividade e o correcto funcionamento corporativo, non vamos a ter ningún problema en que estas aportacións se poden incorporar ao tema dunha aprobación definitiva. máis exagerada, pois, por outra banda, é a crítica do Partido Socialista cando fala de ataca a democracia, ou que somos uns antidemócratas, pero vamos a ver se nós non inventamos absolutamente nada neste regulamento. Dixo o compañero Pedro Pereira na súa exposición. Isto é normativa que aparece tanto na Lei de Bases de Régimen Local como no Reglamento Orgánico de Funcionamento das Corporacións Locais. Non estamos inventando absolutamente nada. Este regulamento orgánico é a imaxe e semellanza de outros concellos da contorna. Falamos de Pontareas, falamos incluso de Vigo, falamos da Diputación de Pontevedra. E cito estes tres entes porque estes regulamentos orgánicos destes entes foron aprobados non por partidos de centro de dereita, senón que foron aprobados por partidos de esquerda. Foi aprobado polo BNG, foi aprobado polo Partido Socialista, foi aprobado na Diputación polos dous partidos, o BNG e o Partido Socialista. E se collemos o regulamento orgánico de Vigo, que dice en relación ao tema que tanto lle preocupa o tema das preguntas? Artigo 66. E dice que se poden formular no pleno un máximo de 9 preguntas. Pero sabe o que pasa? Inclúen o equipo de goberno, o grupo de goberno. E dice que as preguntas serán en proporción aos concelleiros que teña cada un dos grupos na corporación. E dice que se isto dá lugar, como ocorre hoxe, que se o faríamos aquí, cada grupo poderá presentar unha pregunta, que é o que dice. Que dice o da Diputación de Pontevedra, aprobado polo BNG e o PSOE? Limita a cada grupo tamén a aportación de rogos e preguntas e dice, de igual modo, cada grupo poderá formular un máximo de 3 rogos e preguntas en cada sesión plenaria. É dicir, nós somos os antidemócratas, somos os que aplicamos o rodillo, somos os que atacamos a democracia. Eu, o que lle dixen antes, aproveiten, se queren, o trámite de exposición pública. Fagan aportacións en positivo a esta cuestión, porque volvemos sempre ao mismo. O pleno, o lunes ás 9 da mañá. Vigo está celebrando hoxe un pleno tamén ás 9 da mañá.
está gobernado polo Partido Socialista. Nigrán ten o pleno ás 8:30 da mañán. E aquí nadie se bota as mans a cabeza por este tipo de cuestión. Que problema hai en relación a estas cuestións? Por lo tanto, se ustedes queren aproveitar o trámite de exposición pública, fágano. E fagan aportacións, como dixen, constructivas, aportacións en positivo, aportacións que garantan a operatividade e o correcto funcionamento corporativo. E se o fan, non vamos a ter ningún problema a que as mesmas se incorporen na aprobación definitiva cando veña a este mismo pleno. Nada máis. Resulta que parece, escoitándolle, que aquí é o único grupo que garantiza as liberdades, garantiza unha participación democrática é o Partido Popular. Cando dice que temos a opción, se queremos, de presentar enmendas a este documento, estános equiparando que a cada persoa do Concello do Porriño. E nós temos unha diferencia, non por ser mellores ou peores, senón temos unha diferencia. Somos cargos electos, igual que vostedes. Exactamente o mesmo. Cal é o impedimento de que haxa un debate previo de portavoces, non cando este xa o documento redactado e presentado unha cuestión informativa que pretende engañar a xente? Cal é o problema que impide esa reunión que, desde que van gobernando, nunca xuntaron os portavoces para nada? Parece que lle molesta. Ou nós non temos a capacidade de presentar a este documento cuestións en positivo, ou xa ten valorado de antemán que nós vamos a aportar impedimentos que aí nos aprobe, que vai dañar a imaxe do Concello do Porriño ou que non podemos participar nunha reunión previa a este documento. Non, fan aportacións en positivo. Que pasa? Solo vostedes miren o ámbito institucional en positivo? Solo vostedes queren que haxa unha sesión plenaria con normalidade? Teño que lembrarlle espectáculos públicos nesta sesión do alcalde hoxe en día con outros gobernos? E a comparativa con outros concellos, a conto de que ven? Vostedes que votaron en outros regulamentos en outros concellos, sempre votaron a favor de que se propoñía, pois se BNG ou PSOE ou independientes que houvese en cada lugar? Ou comulgaron sempre co que se propoñía encima da mesa? Ou nunca pediron que houvese unha reunión previa de portavoces nestes concellos? A quen pretenden engañar? A quen? A nós, seguramente que non nos vai engañar. Ora, queda claro é unha cousa. Non lle interesa o debate público, o que interesa é a imposición. E ou entramos ou somos malos demócratas. Ou queremos interpretar o traballo institucional. Esa é a gran diferencia. Ou non temos cousas que aportar a este regulamento. A lei de bases non limita, o ROF non limita o número de preguntas. Dice que temos que preguntar as que nos queiramos. As que nos queiramos. Podemos ter un acordo de dicir, si, hai que limitalas, pero digámoslo entre todos, non por imposición. Por que 5 non 6? E por que non 3 ou 20? Porque dicen vostedes? E dicen, non, se é impositivo, se non vamos dentro dun mes, presentamos alegacións dicindo, queremos 7 preguntas. Iso é positivo ou é negativo para a participación de debate neste pleno? Son vostedes que van a dicir que é positivo ou negativo? A que xogamos aquí? A que xogamos? É certo, é un pleno que se convoca a final de ano cunha proposta de imposición. E cuestións interesantes que anunciaron no seu momento, a bombo e platillo, onde había un orzamento para 2025 a día de hoxe, resulta que nin se espera nos seguintes meses. Aí non se preocupa. Aí non se preocupa. Marcha o interventor. Bueno, aproveitarei, porque solamente o regulamento vai utilizar tamén, pode falar máis. Acabo xa, Acabo.
cosas máis importantes nas que traballar. E esta tamén é importante, pero hai cosas importantes que aí lle dan tanta importancia. Aí dan importante o anuncio, pero logo a hora de verdad non está sobre a mesa. E falaremos dese asunto máis adiante. Só digo unha cousa, estades a tempo aínda. Non se perde nada, porque aínda que haxa un pleno no mes de xaneiro, que ten que habelo, co regulamento actual, que nós votamos en contra nese momento. Entón, que queda sobre a mesa, traballamos e podemos mellorar o documento e vir pro consenso. A menos intentalo. Ou é unha menos para vostedes que quede sobre a mesa esta proposta? É unha menos? Parece que sí. Parece que sí. Entón, eu só pido esa cosa. Porque senón, viremos de novo o debate, porque viremos de novo o debate con enmendas e faremos do mismo. E logo viremos quen aporta cosas en positivo e quen en negativo. Gracias. David. Bueno, en primeiro lugar, estánme advertindo de que se colga a retransmisión do pleno. O sea, pido que se solucione. E en segundo lugar, a contestación do portavoz do Partido Popular parece un pouco infantil, ¿no? De comparar con outros concellos, o Concello de Porriño. Desde logo, sobre todo, sabes por qué? Porque nós, o Partido Socialista, estuvemos traballando con este reglamento desde 2015 ao 2021 e nunca trouxemos ao pleno para modificalo. Seguimos dando libertad a todos os partidos da oposición cando vostedes estaban para que vostedes fixeran as preguntas e os rous que quixeran. Pero aquí se ve agora, pois, bueno, se a súa referencia agora pasa a ser outros concellos onde, por certo, habría que ver como votaron a esas modificacións de reglamento, porque parece que votaron en contra, según me advirten por aquí. Entonces, cando están outros concellos na oposición votan en contra, e cando están aquí parece lle ben o que propón o Partido Socialista máis o BNG en goberno de coalición. O sea, unha incongruencia total. Volvemos a repetir, vamos a alegar e incluso podemos ir ao contencioso administrativo. Xa miraremos según salan as alegacións. E as aportacións, por certo, do Partido Socialista son en positivo, e van a ser en positivo. Cousa que vostedes, desde que iniciou a legislatura, non aceptaron ni unha sola das propostas do Partido Socialista en positivo. O sea que, fágase o ver, e nada máis. O Partido Socialista vai votar en contra, e si vai votar a favor de que quede encima da mesa que é o procedimento que creemos que debe facerse en este caso. Gracias, David. Votos que queden sobre a mesa. Votos a favor. Votos en contra. Votos a favor do punto. Votos en contra. Cuarto punto, expediente de otorgamento das prórrogas de concesión de dominio público no mercado de abastos. Antía. Hola, bons días a todos e a todas. Ben, o que traemos aquí a pleno, habendo pasado o prazo de concesión inicial de 15 anos aos diferentes titulares da concesión que aparecen na proposta da alcaldía, o que habendo revisado que cumpren as condicións para proceder á súa prórroga, se trai para prorrogarlo durante 5 anos máis e posteriormente, en caso de que se haya aprobado, notificar as resolucións aos interesados. Ten un informe favorable da Secretaría e nada máis. Grazas. Gracias, tío. Pedro. Ben, desta relación de postos que ven a proposta, nos entendemos que son todos postos en activo, non? E cantos postos hai sin adjudicar a día de hoxe na Praza de Abastos? Non temos o dato. Non. Bueno, e va na línea que se vai sacar, porque están baleiros hoxe en día, non teñen adjudicación, se vai sacar unha proposta por parte do Concello de esas novas adjudicacións dos postos vacantes, non? Ben, no respecto á proposta de prórroga, estamos de acordo, en base ao regulamento que se aprobou no seu momento, é normal que dalle seguridade xurídica ás persoas que están hoxe en día utilizando os postos na Praza de Abastos e por 5 anos máis e logo agotaremos as prórrogas sucesivas se non se cambia esa ordenanza as seguintes prórrogas que se veñan no futuro hasta cumprir o prazo máximo establecido nesa ordenanza. Votaremos a favor. Bueno, pois o Partido Socialista me parece curioso que a concellera de Plazas de Abastos non sepa cantos postos non hai adxudicados. Me parece curioso que veña a pleno este punto e non o sepa. Iso
Sí, cantos plazas hai libres, sí. Me parece curioso. Bueno, nada máis. Sin máis, non nos atrevemos a votar en contra deste punto, porque evidentemente, tal cual estaba toda a plaza, a dinamización, sobre todo, que ten este espacio, despois das diferentes actuacións que se fixeron durante estes anos, se ve que non impactou no registro de novos placeiros, en este caso, de novos postos na plaza, pois, evidentemente, tenemos que votar pola prórroga, porque senón o espacio quedaría morto, dada a política que executa este goberno na plaza, a dinamización e de fomento do mercado de abastos. Gracias. Ben, o que se trae aquí son as pautas para poder proceder ao control das colonias felinas. Neste caso se regulariza o método CES, que consiste en captura, esterilización e posteriormente solta. Nel se regula tanto a fase inicial, que sería como se ten que proceder para dar de alta unha colonia nova, poder dar o carné de voluntario para alimentación, e logo as metodoloxías que se teñen que seguir para poder alimentar, que se dará esos voluntarios que se inscriban, e logo, como novidade, xa que estamos empezando a través dun convenio que temos cada diputación, tanto a esterilización como o chipeado, tamén o tema de dar en adopción os gatos que o Concello ten a día de hoxe con chip o nome do Concello, para, neste caso, se establece o modelo que se ten que seguir. Ten un informe favorable de Secretaría e nada máis. Grazas. Gracias, tía. Marcelo. Hola, bo día a todas. Ben, entendemos que un protocolo non é unha ordenanza, non? Isto, o que ven a aprobación. Creemos que é positivo que haxa este protocolo, porque sei que o Concello do Porriño no 2022 se dedicou a colocar por todo o Concello casas para gatitos sen un tipo de procedimento. Supoño que daquela tamén habería esterilización, pero non entraba dentro de ningún procedimento. Agora, afortunadamente, chega este protocolo que procede da Lei de Protección Animal de 2023. Nos vemos lo positivo, só que hai algunhas dúbidas que intentaremos entender mellor. Se ti tamén, Antía, nos pode esclarecer algunha cuestión. Unha das dúbidas sería si os pasos a dar, por exemplo, para autorización dunha colonia felina sería que partise dunha persoa do Porriño, de calquera persoa que solicita xunto con persoas colaboradoras voluntarias, non, a autorización ao registro desa colonia felina no Concello, e o Concello, tras valorar esa solicitude, envíalle a entidade adxudicataria para autorización a autorización propia. Non nos queda moi claro se esta entidade adxudicataria ten que ser unha entidade pública como Traxatec, que procede de CAN, ou é unha asociación do Porriño ou unha entidade privada. Entón, non sei se iso me podes contestar agora. É unha e como se chama esa protectora? Inma. Bueno. Despois, sí que vemos positivo a formación das persoas, como a información. Creemos que a información é relevante, ten que ser continua e de calidade, non? Ante unha cuestión que sí que se olivianta a algunhas persoas. Tampouco sabemos se a formación quen a vai dar, que entidade vai dar a formación destas persoas colaboradoras. Inma, outra vez, non técnicos especializados de Traxatec, de CAN. É a asociación Inma, correcto. Despois tamén vemos que no caso non tes por que velo así un pouco extraño, porque realmente quen debe dar formación persoal especializado. Non sei Inma que formación ten, as persoas que están dentro de Inma que formación teñen para dar cursos de formación.
O sea, non debía velo como unha cousa extraña. E non estou en contra de que Inma tamén este aí pois, facendo os cursos de formación se ten competencias. Por outra banda, tamén vemos que nun punto determinado sobre a captura dos felinos hai dúas opcións, unha que a propia CAN, non? Da Deputación, e outra opción son as persoas colaboradoras desta asociación. Ben, nós aí non concordamos, realmente hai unha liña moi tenue entre as persoas colaboradoras que poden capturar e calquera persoa cidadana do Porriño que tamén se lle poda correr exactamente o mesmo, porque consideramos que teñen que ser persoas técnicas profesionais as que realicen a captura destes animais. Por lo demais, nós ímonos abster neste protocolo, imos valoralo ben e probablemente introduciremos algún tipo de mellora, de suxestión de mellora para a aprobación da ordenanza. Ben, para o Partido Socialista, evidentemente, a redacción dun protocolo é positiva. Antes non o había, pero a partir da aprobación da Lei de Benestar Animal, pois se ve que é obligatorio e recomendable e, sobre todo, tamén é bo tanto para os animais, tamén para a formación dos voluntarios e que a captura se faga e a esterilización se faga con un mínimo de seguridade. Evidentemente non son ni un experto en veterinaria ni en sanidade pública, pero sí que un pouco consultén con contactos que temos nestes ámbitos e o que si nos tratan é que hai diferentes eivas que son solucionables, evidentemente. Espero que veña para remodelarse ou reformarse nun futuro, xa que creen que se pode mellorar. Se pode mellorar, eles falan de que non se detallan os pasos para tratar a gatos enfermos, feridos ou en situacións críticas neste protocolo. Tamén falan de que observan que hai unha inexistencia de plan de vacunación sistemático, tanto de vacunación obligatoria contra enfermedades comuns e felinos comunitarios, como panleucopenia, rinotraqueitis felina ou calicivirus. Tamén destacan que hai ausencia de control de zoonosis, non detectan un plan claro para prevenir enfermedades transmisibles a humanos como toxoplasmosis, tiña ou rabia, o que pode supoñer un riesgo para a saúde pública, e tamén detectan que hai unha carencia de un sistema de cuarentena. Ademais, observan tamén que hai un seguimento de posoperatorio deficiente, por se hai algún problema, e non se dan de conta de que tipo de marcaxe se usará para identificar os gatos esterilizados. Ademais de detectar tamén que non saben como se vai a facer o censo de gatos, se vai a ser digital ou en papel. Tamén detectan iso. E a maiores, creemos que se debería aportar a este documento en un futuro límites ás instalacións deste tipo de colonias, sobre todo cando se achegan a determinados sitios como poden ser guarderías, colexios, institutos ou centros docentes a menos de 100 metros de distancia ou cerca de centros sanitarios, por exemplo, ou tamén centros deportivos, parques infantís ou zonas habilitadas para cans. Ou tamén a cercanía a terrazas de restaurantes e bares. Estas son recomendacións destes especialistas. Nos transcribimos porque evidentemente non somos especialistas, pero asesorámonos. E todas estas recomendacións en canto ao límite de ubicación destas colonias tendrían que ir acompañadas, según os expertos, de informes dos diferentes departamentos do Concello de Porriño en canto a sanidade pública, saúde, policía, protección cidadá ou educación, por exemplo. E, ademais, nos parece correcto que se aprobe este protocolo porque así poderíamos optar ás axudas do Ministerio de Dereitos Sociales, tamén as que saca a Dirección Xeral de Dereitos Animais, que xa saliron este ano 2023, que, por certo, non as solicitaron, o sea, están perdidas, e esperemos que no 2025 as soliciten e as volvan a... se nos concedan por ter o protocolo. Gracias. Gracias, David. Votos a favor do punto? Abstención. Abstención. Sexto punto, moción do PP relativa a revogar a obriga do registro documental e información das persoas físicas ou xurídicas que exerzan hospedaxe e aluguen vehículos a motor. Vanessa. Non contesto.
a moción que presentamos é para revogar as obrigas de rexistro documental e información das persoas físicas ou xurídicas que establecen hospedaxe ou alugan vehículos de motor que presenta o Grupo Popular do Concello de Porriño no previsto Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, no que aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. A proposta do Pleno acordamos a moción que trae a súa causa na seguinte. Nun contexto no que o turismo en España continúa a ser un piar fundamental da economía nacional, acabando a cifra récord de visitantes e contribución ao PIB, resulta preocupante a implementación do Real Decreto 933/2021, do 26 de outubro, polo que se establecen as obrigas do rexistro documental e información das persoas físicas ou xurídicas que exercen actividades de hospedaxe e alugueiro de vehículos a motor. O sector turístico desempeña un papel esencial no noso municipio do Porriño, cuxa oferta de aloxamentos está composta por 7 albergues, 3 hotéis, 10 pensións, 72 vivendas de uso turístico. É un apartamento turístico que en cuyo suman 831 camas disponibles. Ademais, contamos con 6 axencias de viaxe e 2 empresas de alugueiro de vehículos que traballan incansablemente para ofrecer melloras de servizos e experiencias aos veciños e aos nosos visitantes. Grazas a esta oferta, o Porriño recibe cada ano máis de 95.000 visitantes, un fluxo turístico fundamental para a economía local, o emprego e o desenvolvemento de outros sectores complementarios como o comercio, a restauración e os servicios. Esta cifra posiciona o noso municipio como un destino clave gracias pola súa relevancia no camiño de Santiago como estadía. Por en aplicación do Real Decreto 933/2021 xera un impacto extremadamente negativo nos pequenos e medianos empresarios do sector turístico que constituyen a maior parte do tecido productivo local. As exixencias normativas que implican a recompilación e envío dun elevado número de datos, tanto en aloxamentos como no alugueiro de vehículos, supoñen unha carga administrativa inasumible para negocios e estrutura reducida a recursos limitados. Ademais, estas obrigas plantexan serias dúbidas en materia de protección de datos, xerando inseguridade xurídica tanto para os operadores turísticos como para os propios visitantes. Os recepcionistas, hostaleiros, operadores turísticos, administrativos de empresas de aluguer de vehículos vense obrigados a solicitar máis de 40 datos a persoas ou hóspedes, entre os que se inclúen teléfono, correo electrónico, dirección completa ou outros datos sensibles que resultan engorrosos, poucos prácticos e incómodos tanto para os profesionais como para os visitantes. Como consecuencia directa, prodúcense tempos de espera innecesarios no proceso de entrada e rexistro nos establecementos hostaleiros, xerando molestias tanto aos clientes que chegan tras unha longa viaxe como aos propios traballadores que ven ralentizada a súa operativa diaria. Esta situación afecta negativamente a calidade do servicio e a satisfacción dos visitantes, sendo especialmente preocupante en períodos de alta ocupación nos que a axilidade é fundamental. Desde a entrada en vigor do Real Decreto, plataformas digitais como a SES, a CEAT, a CEAB ou Fenegal presentaron importantes deficiencias técnicas que complicaron aínda máis a operativa diaria. Estas normativas, sen precedentes noutros países europeos, poñen en risco a competitividade do sector turístico español e, no noso caso particular, dun municipio como o do Porriño. Por todo o anterior, co obxecto de protexer a actividade turística local, garantir un desenvolvemento equilibrado e facilitar un marco normativo máis xusto e consensuado, o Grupo Popular no Concello de Porriño presenta as seguintes propostas. Primeiro, a Corporación do Concello de Porriño insta ao Goberno de España a adaptación das seguintes medidas. Revogar o Real Decreto 933/2021 do 26 de outubro polo que se establecen as obrigas do rexistro documental e información das persoas físicas ou xurídicas que exercen actividades de hospedaxe e alugueiro de vehículos a motor, debido ao impacto negativo que a súa implementación ocasiona ás pequenas e medianas empresas turísticas e aos dereitos fundamentais dos viaxeiros en materia de protección de datos e privacidade. Tras acadar unha solución consensuada cos operadores afectados, ditar a un novo desenvolvemento normativo que sexa proporcionado, equilibrado e viable, garantindo a seguridade xurídica, facilitando a súa aplicación práctica, especialmente en municipios como tamén o Porriño está afectado, onde o sector turístico local desempeña un papel clave na economía e no emprego. Evitar no futuro calquera medida gubernamental que xere duplicidades, resulte inviable na súa implementación ou afecte negativamente a competitividade do turismo, garantindo sempre a protección dos dereitos de turistas e empresarios. Dar traslado estes acordos á Presidencia do Goberno, ao Ministerio do Interior, ao Ministerio de Industria e Turismo e ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, así como aos portavoces parlamentarios do Parlamento de Galicia e ao presidente da FEGAN.
Bos días. Ben, a reciente entrada en vigor desta normativa ten xerado certo malestar entre o sector, especialmente nas asociacións empresariais, polas obrigas a un mellor rexistro documental da clientela, non? Entendemos que forma parte tamén dunha evolución desta actividade productiva dun sector que vai en aumento e precisa profesionalizarse. A finalidade que persigue o Ministerio do Interior con esta medida é unha maior seguridade contra a persecución do crime organizado e as actividades terroristas, obrigando a recabar datos a todos os operadores turísticos que ata agora estaban excluídos. No expediente non se acompaña ningunha queixa do tecido local. Entendemos que é unha moción tipo que presenta o PP, que forma parte do pulso os que nos teñen acostumbrados PP e PSOE da Administración Xeral. Tampouco desde o BNG consideramos que vai a por un freo o sector turístico, nin vai facer escoller outros destinos vacacionais aos visitantes e a turistas, pero non queremos perxudicar ao sector ao comercio local e ímonos abster porque podemos considerar que efectivamente existen eivas na norma e que a orde ministerial desenrolará o procedimento naqueles aspectos que poidan precisar melloras. Por último, simplemente sinalar que esta moción, ainda sendo unha moción tipo, na súa xustificación admite a concelleira algo que non quería aceptar hai un ano cando se pretenderon neste pleno regular as vivendas de uso turístico, e é o aumento deste tipo de vivendas que naquel momento lle parecía que pola cativa dimensión non era unha prioridade nin ninguna necesidade para este goberno. Gracias. Dende o Partido Socialista nos queremos indicar que esta moción parecenos unha temeridade, pois este novo rexistro actualiza o rexistro de viaxeiros existente dende o 1959 e o de alquiler de vehículos en vigor dende o 1974, que habían quedado obsoletos. O novo rexistro permite agora recabar os datos dos usuarios de hotéis, hostales, pensións, casas de hóspedes, establecimientos de turismo rural ou análogos, apartamentos, bungalós e outros alosamentos similares de carácter turístico como campings ou zonas de estacionamento de autocaravanas, así como operadores que presten servicios de intermediación entre a hospedería e os consumidores e plataformas digitais de reservas. Estos datos introdúcense na aplicación 6.hospedajes.com seccionada por la Secretaría de Estado de Seguridade, responsable da custodia e protección dos datos alosados, o que simplifica e facilita as labores de procesado e integración de información, xa que elimina os antigos libros de rexistro que debían elaborar as propias empresas e o sustitúe por un mecanismo áxil e funcional grazas aos modernos sistemas electrónicos de comunicación, sendo concebido como un instrumento policial de prevención e loita contra o terrorismo e o crimen organizado. Este rexistro está recollido no Real Decreto 933/2021 de 26 de outubro de 2021, que está en vigor dende abril de 2022. Desde entón, o Ministerio ha mantido un diálogo constante cos sectores afectados e ha aplicado distintas moratorias á súa posta en funcionamento para facilitar a súa adaptación ao novo mecanismo de recollida de datos. O rexistro de pernoctas hoteleiras existe dende o 1959 e quedará obsoleto co paso do tempo. Estas empresas agora só deberán volcar no novo rexistro aqueles datos que recaben para a súa propia xestión comercial, datos que na súa maioría son os mesmos que xa comunicaban o anterior rexistro activo dende 1959. Respecto da identidade dos clientes, a principal novidade consiste en facer constar a relación de parentesco cando algún grupo inclúa menores de edad, mentres que sobre as operacións comerciais deberán precisar o medio de pago e identificar a transacción se se aboa mediante tarxeta de crédito, transferencia bancaria ou plataforma digital de pago, sistemas inexistentes fai 65 anos. Respecto do rexistro de alquiler de vehículos a motor, existe dende 1974 e a súa normativa tamén quedou desfasada medio siglo despois e, como no caso anterior, o novo sistema obligaos tamén.
A aplicación SES Hospedajes está operativa e aproba durante este 2024. Xa se registraron máis de 61.500 establecementos hoteleiros, 1.100 axencias de viaxes, 222 plataformas digitais e máis de 1.700 empresas de aluguer de vehículos a motor. Durante estes meses de proba, o Rexistro de Pernotacións e Alquiler de Vehículos recibiu xa 4,8 millóns de datos de clientes destas empresas. A súa posta en marcha responde aos mandatos legais incluídos no artigo 45 do Acordo de Schengen de junio 1985 e no 25 da Lei Orgánica 4/2015 de 30 de marzo de Protección da Seguridade Cidadana e conta co aval da Axencia Española de Protección de Datos e do Consello de Estado. Por último, destacarlles que a propia presidenta da Asociación de Hoteleiros de Pontevedra, Paula Lourido, declarou que esta plataforma é moitísimo mellor, a outra estaba obsoleta, e é verdade que hai moita xente reticente a contestar algunha cuestión, pero agora está no Boletín Oficial do Estado, no BOE, e hai que facelo. Por certo que é unha boa moción para preguntarlles que pasou co hotel anunciado en xaneiro de 2023 con 65 habitacións e que sumaría 135 plazas á oferta hotelera do Porriño. En definitiva, tamén hai que dicir que protestamos por incluir os datos demais que nos ofrecen seguridade, pero non o facemos por aplicacións ou plataformas que temos todos nos nosos móviles e que poden acceder a imaxes, a vídeos e incluso ao micrófono do noso terminal. Pareceme unha temeridade absoluta esta moción sen sentido, pois parece que queiran que o Porriño se converta no lugar idóneo para persoas buscadas pola xustiza. Quizá de aí o hashtag o Porriño nos encontro, porque se anulamos este tipo de normas básicas, o que faremos é dar cabida a persoas que non queran ser atopadas. Eu pregúntome se as mulleres, por exemplo, afectadas por violencia doméstica ou violencia vicaria, se estarían moi contentas de que a súa parella ou as súas parellas se leve os nenos e se poda alugar nun hotel sen control ningún. Ou pareceme estupendo que un peregrino que este aquí e que non chega á seguinte etapa como é Redondela, que non apareza e que non haya maneira de localizarlo no seu móvil por non deixar ese dato registrado. Gracias, Estela. Non terminei todavía, Sí, pero como se tiña antes, entón. Pero todavía non terminei, estaba en tempo todavía, Parece que non lle gusta o que quero dicir, pero bueno. Ten despois cada turno. Sí, pero non é razón de cortarme así, sobre todo cando eu estou con... O tempo tiña, ella ampliou o tempo. Porque non acabar antes. Sí, pero o segundo tempo non había acabado. O segundo tempo non lle dou eu, o segundo tempo non lle marco o regulamento, o segundo tempo lle din eu, de 3 minutos extensos para que... Córteme todo o que queira, da igual, Alejandro. Despois ten o tempo para... Sí, o que queira, Alejandro. Cando non lle gusta o que di, hai que cortar a xente. Madre Dios bendito. Se seguramente non dixeras todos os regulamentos, se dixeras os artículos todos, e te ceñeras o que realmente querías decir, tiñerías acabado, pero bueno. Sí, claro. Vanessa, cando queres. Claro, non lle gusta. Ben, en canto ao que dixo Miriam, eu cando se truxo aquí o das vivendas, os as BUTs, nos non votamos en contra, é dicir, e máis, dixera no seu momento que as BUTs no Porriño son unha solución ocupacional. Xa vos dixen outro día na comisión que tanto no mes de agosto como no mes de setembro o Porriño ten un 100% de ocupación. As persoas que queren quedar no Porriño non teñen lugar para quedarse, teñen que ir a Tui, teñen que ir a Pontareas, van a Mos, van a Vigo, van a lugares cercanos. Recordemos que o Porriño é punto xa de saída do Camiño de Santiago para que che poida andar a Compostelana. Vale, en canto a todo o que acaba de decir no Grupo Socialista, antiguamente, cada viaxeiro, cada vez que viaxaba, tiña a obriga de dar o nome, os apelidos, o número de identidade ou pasaporte, e eses datos enviábanse todos os días ao sistema policial, a Garda Civil ou a Policía Nacional, e cumpríase así os requisitos a hospederías @Garda Civil. Agora,
os datos envíanse ao Ministerio. Dime ti a min o Ministerio, según o decreto, para que queren a fecha de nacimiento, o lugar de residencia habitual. Ojo, o a persona que lle está preguntando cando che dan a dirección te lle que dicir, oye, pero mira, esa é a tua vivenda habitual ou tes outra? Porque se tes outra, tens que decir calé. O teléfono fijo, o teléfono móvil. Ojo, cando estás ali, ti imagínate que está un recepcionista e lle chega un grupo a 50 persoas estar preguntándolle estes datos. Non nos preocupemos. Chegarán os peregrinos ou os grupos que cheguen ao Hotel Parde, chegarán o Cacharela por aí afora todos. Ou senón todos escoitando os datos persoais, os teléfonos móviles e a dirección de cada un deles. Vale? Iso, perfecto. Despois, en canto a dar un teléfono móvil para que un peregrino, teña o coñecemento a Garda Civil de cando chegue ao seguinte establecimento. Pero ti crees que un peregrino ten cerrados os lugares de hospedaxe de cada un deles? A Garda Civil ten que ter un rexistro de todos eses números de teléfono que se quedan a pernoctar e dar eses datos para que eles teñan a onde vai cada un dos peregrinos a posteriori. Eu cando vou de viaxe non teño os hoteles reservados, e os peregrinos máis todavía. A veces van camiñando hasta o Porriño e ao mellor deciden ir hasta Redondela ou van a Mos ou van a donde teñan sitio. É que vamos, totalmente incoherente ter que a policía saber a cada un dos sitios que vai a ir a un peregrino ou un viaxeiro. Eu non teño por que darlle, nin facilitarlle, nin o meu correo persoal, nin o meu teléfono, nin a miña vivenda, nin se levo a unha sobrinha ou a unha fillada, decirlle a miña relación de parentesco. Non a roubei en ningunha esquina. Quixera saber eu se Marlasca, cada vez que vai a un hotel, o presidente do goberno, aliviante de todo o mundo, lle facilita. Non, porque eles entran por outro lado. Gracias. No. Estela, cando queres. Dende logo, Vanessa, o que di, a verdade, quédame bastante a risa, porque está claro que en seguridade vostede non ten nin idea. Nin idea. A verdade é que nin idea. Vamos a ver, vostede di que se está cunha sobrinha ou con que non ten por que contestar iso. Pregúntello a unha persoa que quere roubar a súa filla por violencia vicaria. A ver que tal lle parece. Vostede tamén di que fala moito das vivendas BUT. Por certo, votaron en contra dese regulamento das vivendas de uso turístico. E agora enchese a boca ben nombrando as BUT. Non contesta, por suporto, que non di nada dese hotel que fai 2 anos ia construirse aquí no Porriño, que magua. Tampouco non fai falla que perdan o tempo os recepcionistas. É tan simple como pasar de un formulario que cubran e despois introducir os datos. Así non ten que escoitar nadie, nin o de al lado, nin o do veciño, nin o teléfono, nin o correo electrónico, nin o enderezo. Con cubrir un formulario, despois que os transmitan cando teñan tempo no sistema e os volquen ali, xa é suficiente. Isto de que, efectivamente, antes e agora, teñen que trasladar os datos tanto ás forzas e corpas de seguridade do Estado. Entón, antes empezouse facéndose en persoa, levando anotado nun libro. Despois, como ben dixo, hubo unha plataforma que agora se mellora porque absorben todos os datos. E vostede cree que non é relevante cando unha persoa, un turista, se perde? Non é relevante que a Garda Civil teña eses datos? Ou a Policía Nacional, como ben di? Vostede de verdad cree que iso non importa a hora de localizar unha persoa? Que confundidiña está. Pero bueno, fala de moitos datos que antes había. O sea, a diferencia que non me supo contestar nas comisións, eu preguntáballe se esta moción vai por certos datos puntuais ou vai por toda a normativa. Porque non aclaran que realmente os datos obrigatorios pasaron de ser 11 a 13, 2 máis. Dos datos obrigatorios estou falando, Vanessa, vale? Os obrigatorios pasan de ser 11 a 13. Entón, entonces, nós, dende logo, vamos a votar en contra, porque me parece unha temeridade moi grande votar en contra deste regulamento orgánico. Grazas. Sobre 30 segundos, Estela. Sí, fíjase. Non podo aplaudir. En o referente ao hotel, o Concello de Porriño de momento non é promotor, Os promotores son os que se toman licencia. Pero, sin embargo, ven que se molestaron en facer de publicidade para non ser promotor. Sí. A
mesma que fixeron vostedes encima do paso nivel 14 veces e non o quitaron. Votos a favor do punto da moción, votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Sétimo, moción de persoa relativa á instalación das cámaras de videovigilancia no casco urbano. Sí. Bueno, pois os socialistas tivemos coñecemento a través de varios cidadáns da súa preocupación pola instalación de 2 puntos de videovixilancia no casco urbano do Porriño. Un na Rúa Cando e parece que hai un cartel no parque infantil anunciando tamén puntos de videovixilancia. Por suposto, nada que dicir no tocante ao elemento de grabación friso que enfoca Caro Cruce en materia de seguridade de tráfico, pero por outra banda preocupa o elemento domótico existente. Según a Agencia Estatal de Protección de Datos, débense evaluar todas as alternativas, controlar o número de dispositivos que se pretenden colocar e o tipo dos mesmos, pois non é o mesmo captar imaxes con cámara fixa que con grabación de 360 grados. El suyo do pasado ano respecto dunha cámara de vixilancia ubicada en Domingo Bueno nun poste da pensión a Ponte, o concelleiro de Seguridade asinaba en resposta cun informe emitido polo xefe da Policía Local que di: la cámara instalada en la calle Domingo Bueno a la altura de la gasolinera Plenoil se encuentra inactiva y no es de titularidad municipal. A día de hoxe siguen sen respostar as preguntas. Se dita cámara non é de titularidade municipal, como se ten a certeza de se estuvo activa ou inactiva na actualidade? Está debidamente identificado o seu titular? Posúe cartel informativo da súa existencia ou fixéronse as correspondentes averiguacións ao respecto? Está dada de alta na Agencia Estatal de Protección de Datos? De que fonte de suministro eléctrico se está a surtir? Seguimos sin obter resposta. Coa instalación destes mecanismos de videovixilancia nas rúas, creemos que non existe proporcionalidade entre os obxectivos que poderían satisfacerse mediante estes mecanismos e, por outra banda, os sacrificios de outros dereitos que se verían afectados, o que nos leva a cuestionar se a labor policial é a de prevención de delitos ou a de controlar ou supervisar a poboación, ademais do risco de estigmatización de determinados lugares e colectivos. É éticamente válido? Respétanse os dereitos? Cales son as consecuencias de optar por estas formas de control? Cal é o seu coste en termos económicos e humanos? É sostenible a videovixilancia? Cales son as expectativas da videovixilancia? Estarán sendo controladas por un asente as 24 horas? Cal é a formación das persoas que operan as cámaras? Se ben é certo que somos coñecedores da inseguridade de cidade existente, hai que reflexionar da forma serena sobre a implementación dunhas medidas costosas que non demostran a súa eficacia e que, en todo caso, conlevan a afectación dos dereitos fundamentais. A Agencia Estatal de Protección de Datos advirte que, cando sexa probable que un tipo de tratamento, en particular se emprega novas tecnoloxías pola súa natureza, alcance, contexto ou fins, entraña un alto risco para os dereitos e liberdades, o responsable realizará, antes do tratamento, unha evaluación de impacto. Por lo anteriormente exposto, o Grupo Socialista do Concello de Porriño presenta a súa aprobación para o Pleno Municipal os seguintes acordos. Instar o Concello de Porriño a determinar o órgano con autoridade gobernativa que terá o seu cargo a custodia das imaxes obtidas e a responsabilidade sobre o seu interior destino, incluída a súa inutilización ou destrucción, que se determine a existencia exixible dun razonable risco para a seguridade cidadá no caso das videocámaras fixas ou dun perigo concreto no caso das móviles, a creación do rexistro no que consten todas as videocámaras autorizadas, en definitiva, que se cumpra con todos os preceptos legais e vixentes para a instalación de sistemas de videovixilancia. Gracias. Ben, desde o noso punto de vista, a situación é moito máis sinxela do que se quere facer ver na moción. Aquí non estamos diante dun gran hermano municipal ni nada polo estilo. Aquí trátase únicamente da colocación de 3 cámaras en 3 rúas moi concretas, a Rúa Ramiráns, a Rúa Peña e na Rúa Buenos Aires, cunha clara finalidade, que é unha finalidade de control de tráfico, non é unha finalidade de seguridade cidadán. Cámaras que ao día de hoxe non se atopan en funcionamento, están instaladas pero non teñen corriente, non teñen internet, e no momento
en que se cumplimente en todos os datos necesarios, pois activaránse ditas cámaras, ditarás un decreto por parte da alcaldía especificando genéricamente as rúas nas que está instalada, o tipo de cámaras que está instalada, o órgano que se encargue do tratamento de datos, etc. Pero isto é a realidade ao día doxe. Seguramente sí que se incluso necesario instalar cámaras en outras rúas, como no Parque Infantil, como na Avenida de Galicia, pero inicialmente o que se decidiu esta cuestión en estas tres rúas moi concretas. Non é necesario, como se dice no tema da moción, a alta na Axencia de Protección de Datos. Esa alta xa non se fai como consecuencia da Lei Orgánica do ano 2018 de Protección de Datos, na que se indica que é obligación de cada entidade ter un rexistro de actividade de tratamento, que é o que temos no Concello do Porriño, actualizado ano a ano, que non é un documento fijo, sino que, como digo, se vai actualizando a do ano. En este caso, no rexistro de actividades de tratamento, no RAT número 6 aparece en relación á policía local, o responsable do tratamento, a finalidade do tratamento, a legitimación, a categoría dos interesados, a categoría dos datos, os destinatarios, os prazos de conservación, as medidas de seguridade, etc. Por lo tanto, resumindo, a día de hoxe hai colocadas tres cámaras en tres rúas moi concretas. Estas tres cámaras a día de hoxe non están en funcionamento e no momento en que se activen ditas cámaras, como dixen, ditarase o decreto de alcaldía cos datos que son necesarios e cumplimentarase, en este caso, toda a normativa vixente nesta materia, en concreto, co Real Decreto 596/1999 de 16 de abril, polo que se aproba o Regulamento de Desarrollo e Execución da Lei Orgánica 497 de 4 de agosto, polo que se regula a utilización de videocámaras polas forzas e corpos de seguridade en lugares públicos, e máis en concreto na disposición adicional única de dita normativa, na que se establece o réximen aplicable ás videocámaras para a vixiancia, control e disciplina do tráfico. As cámaras que se citan que están instaladas apareceron colocadas de forma espontánea ou foron autorizadas por un decreto da alcaldía a día de hoxe? Existe un decreto de compra das cámaras, non sei que, creo que ustedes ten acceso aos decretos, non? Eu pregunto. As cámaras se colocan, se compran para colocar, non para... Pero quero a resposta concreta. Usted ten acceso aos datos de... Eu teño acceso aos datos que eu sei, eu xa sei que teño acceso aos datos. Estou preguntando, non eluda a pregunta. Solo preguntei. As cámaras colocadas foron de forma espontánea, apareceron aí, ou usted autorizou con decreto concreto e con día concreto? Pasou unha gaviota e se colocou aí. O que queres que se diga? Pedro, o que sei, que se colocou. Aí non sabe. Fai falta un decreto para colocalas? É que usted pregunta cada pregunta, ten suficientemente o coñecemento dos decretos que existen cada día, que se firman, pois 30 ou 40 decretos. Vou saber o que se fai con decreto? Non creo que faga falta un decreto para colocar unhas cámaras. Quen firma os decretos? Un decreto para compralas. Quen firma os decretos? O veciño do lado? Sí, seguramente. Sí? No punto primeiro deste pleno, bueno, no terceiro punto do regulamento, hai unha normativa estatal, hai unha normativa tanto do ROF, da Lei de Base de Régimen Local. Neste caso hai unha normativa de protección de datos, pero nos dixemos na Comisión Informativa que debería o Concello preocuparse en elaborar unha ordenanza específica para a colocación dese tipo de aparatos nas vías públicas. Di o concelleiro que o objetivo é regulación de tráfico. As cámaras non regulan o tráfico, as cámaras o que fan, en tal caso, é mirar incidencias sobre o tráfico. O objetivo está claro, parece, que é un objetivo sancionador, para que a xente poida sancionar a través do que mira nesas cámaras de videovigilancia colocados. Aquí hai IVAs, eu creo que, igual que antes, falamos de que hai pedra casa por abaixo, aquí non é que se coloquen cámaras, que se justifique que non están grabando, non teñen corriente. Xa elaboraremos o regulamento necesario para darlle esa funcionalidade que nos perseguimos. Había un lote de oferta que non podíamos deixar escapar para comprar as cámaras e colocalas.
dá a sensación, non? Dá a sensación que había un saldo e entón colocáronse aí e ahora esperamos a cando se coloquen. Nós non vamos a estar en contra que se poden colocar en certos lugares ese tipo de elementos. Ora, fagámoslo mellor. Fagámoslo de outra maneira. Ou as presas poden, coas ansias que tedes de colocar ese tipo de elementos. Ou é que dixo na Comisión Informativa o Departamento de Seguridade vai por libre e coloca, pide, oye, é necesario colocar aquí unhas cámaras e facemos unha proposta de gasto, o alcalde autoriza, o concelleiro delegado autoriza a proposta de gasto e chama a empresa e coloca ali as cámaras. Creo que están dando a sensación que aquí se improvisa e se actúa así, por saltos. Eu creo que este tipo de cousas afectan a xente. E a xente, se ten unha preocupación, o normal é que demos seguridade. E o tipo de colocación desta forma non dá seguridade. Se pregunta. Non, con dicir non están grabando, está o tema resolto. Considerado que está o tema resolto, dicen que está grabando. Que xa cando se poñan a gravar, entón xa temos os temas necesarios xa cubertos e resoltos. E se vos considerades que esa forma de funcionar, alá coa vosa forma de actuar. Pero non podemos compartila. Ainda que en un aspecto compartamos a finalidade. Non é suficiente. Non estamos de acordo ca moción, porque recolle unha inquedanza que hai na sociedade. Vostedes queren que non hai? Esas cámaras, e fago outra pregunta. O que aí se recolla de algún tipo de infracción de tráfico, se está destinado a iso, van servir para abrir os expedientes ante o correspondente? Está regulado? Van a regulalo? Hai cuestións que hai que resolver, que hai que contestar. Gracias, Pedro. Estela. Carlos, cando vostede di que non está grabando, faime bastante gracia que faga ese comentario cando é a mesma resposta que recibimos fai un ano da cámara que mencionamos de Domingo Bueno. Cámara que sigue funcionando. Cámara da que non se respostaron preguntas como as que fixen antes. Non se sabe de onde se surte de corriente. Non se sabe de onde van esas imaxes. Non se sabe de quen é propiedade. Bastou con contestar que non era de titularidade municipal e que non estaban grabando. Algo que me fai bastante gracia, porque como saben se non é municipal que non está grabando cando segue encendida. Despois fala tamén duns informes que eu non nos mirei no expediente. Eu pedín acceso ao expediente de compra de cámaras e non vin ningún informe policial. Non hai nada que justifique a instalación desas cámaras. Onde está? A lei orgánica que vostede menciona, a 4/1997, de 4 de agosto, pola que se regula a utilización de videocámaras polas forzas e corpos de seguridade en lugares públicos, no seu artigo 4 de criterios de autorización de instalaciones fijas. Para autorizar la instalación de videocámaras se tendrán en cuenta, conforme al principio de proporcionalidad, los siguientes criterios: asegurar la protección de los edificios e instalaciones públicas y de sus accesos, salvaguardar las instalaciones útiles para la defensa nacional, constatar infracciones a la seguridad ciudadana y prevenir la causación de daños a las personas y bienes. Yo no he visto ningún informe que justifique nada de esto y preguntamos por él ya en las comisiones. Después, por otro lado, decirle que no existe nada más disuasorio que la presencia policial. Claro está, visibles y no escondidos en el acceso de un parking anotando matrículas de los infractores. La pregunta que hay que hacerse es si esta instalación de cámaras trata las causas del problema. Porque a mí me parece que no, por ningún lado. Después, hay un punto también que es el artículo 6, principios de utilización de las videocámaras, que en su punto 4 dice que la utilización de videocámaras exigirá la existencia de un razonable riesgo para la seguridad ciudadana, en el caso de las fijas, o de un peligro concreto en el caso de las móviles. Con lo cual, no puede decir que existen los mismos principios para una cámara fija que no para una móvil que graba 360 grados y que está además colocada encima de un establecimiento de venta. ¿Qué queremos? ¿Controlar a la gente que va a comprar ese establecimiento?
porque vamos, de vergüenza. Gracias. Votos a favor da moción? Votos en contra? Moción, rogo sobre preguntas. Partido Socialista? No, perdón. Bloque Nacionalista Galego, perdón. Pedro. Bueno, logo paso a moción ao secretario para que recolla na acta. Esta moción é respecto a seguridade viaria na zona das estradas autonómicas PO 510 e a PO 407 que pasan polos barrios de Picouzo, Vaquería, Benunes, Mantelle e tamén na zona de Casilla en Vilafría, en Atios. Ben, a Xunta está cometendo na zona da Vaquería pois o que é a senda pionil na marxen ascendente por Riños Salceda, a marxen esquerda, e resulta que en todo ese tramo non hai ningún paso de peóns que limita cruzar con seguridade a xente que vive nunha beira hacia outra beira, non? Ben sexa para traballar ao campo, ben sexa para ir a comprar, ben sexa para ir ao colexio, ben sexa para ir a traballar os polígonos industriais. E habrá máis casos, non? No caso máis industrial, que é unha zona da Casilla, pois resulta que tamén a xente que quería traballar os polígonos non ten un paso de cruce seguro. A Xunta xa se foi visto en anos pasados, formulouselle que había que mellorar esa seguridade, había que permitir o cruce dunha beira para outra, e sempre se negou a instalación ou ben de xente vertical e horizontal que permita o cruce seguro, ou ben buscar alternativas de soterrada ou elevadas para poder cruzar dunha beira para outra. Con estas obras de seguridade viaria que se fai co tema da senda, que xa se reclamou no seu día, está pendiente a parte máis alta que é a zona de Mantelle, Picouzo e Benunes, por un tema de expropiacións que se outro día publicado, e na que se anunciou a obra resulta que ainda non están os terreos a disposición da Xunta para poder seguir con esa obra. Creo que é un momento máis para insistirlle como corporación a Consellería que execute e busque as fórmulas para habilitar distintos pasos, porque a día de hoxe só existe un paso colocado no estado colexio de Picouzo, nada máis, que se realice varios pasos neses tramos que indicamos para mellorar a seguridade viaria para a xente que vive nesas zonas. Ou ten que pasar a outra parte de outras zonas que van a traballar ou facer labores nas inmediacións da PO 510 e na PO 407. Ese é o sentido da moción que dice o punto concreto instar ao Goberno Municipal a que solicite da Xunta de Galiza a sinalización horizontal e vertical de pasos de peóns no barrio de Picouzo e Mantelle, na PO 407, e no barrio de Vaquería, na PO 510, e no barrio de Vilafría, tamén na PO 510. Gracias, Pedro. Votamos a favor da urgencia. Votos a favor da urgencia? Entramos a debate. Pedro, eso... Quero dicir, no referente á vaquería xa se falou varias veces sobre ese tema. Hai un expediente sobre iso, a Xunta de Galiza informou sobre iso e os veciños se informou sobre iso. Ojalá se pudese paso peatóns, ojalá se pudese poñer semáforos, pero sabemos que é unha das carreteras con máis circulación de toda Galiza, unha carretera autonómica, e que non nos permite a lei, quedou establecido así. A min ojalá que se pudese poner, pero non se pode. O que se fixo foi un proxecto para facer unha variable que fose directa desde cando veía Salceda hasta entrar na propia autovía, se pediu con fondos europeos e foi rexeitada. Esa é a información que nos deron, pero se quere abrir un expediente novo e empezar outra vez, se empeza, pero non é unha cousa, sabes, que tampouco considero que teña que tramitarse unha de urgencia, porque o que vamos a aprobar é que o goberno iste, si podemos instalos, pero xa nos contestaron, e varias veces, por iso se fixo unha acera, e por iso realmente se están facendo melloras nesa carretera. Partido Socialista. No, pero... No, pero para este punto. Nada, o Partido Socialista non mira por que non se poida apoiar esta moción, que se aprobe e que se fan os informes pertinentes por parte da Xunta de Galicia, si ten razón ou non que
ou se ten cabida o que propongo o BNG, que nos parece coherente, e non miro por que non deixedes de aprobar este tipo de proposta. Eu digo intentarlo, por lo menos, ¿no? Gracias. Perfecto. Pedro. Ben, en circunstancias semellantes, incluso en vías de alta capacidade, como son autoestradas, ou estradas estatais, con volumen e unha densidade de tráfico moi elevado, buscan alternativas cando o interrumpir o tráfico rodado non é posible. O tamén buscar a ubicación máis axeitada que non prexudique tampouco o entorno. Hai pasos elevados e hai pasos soterrados que poden habilitarse. É un tema de presuposto. É un tema de ter interés en resolver un problema. Obrigar a xente, e digo xa ao principio que non é un tema novo, obrigar a xente a facer rodeos de máis de 1 kilómetro ou 2 kilómetros para cruzar unha beira a outra, hoxe en día non é defendible baixo ningún concepto. Xustificar que, claro, pedimos un proxecto e pedimos a Unión Europea fondos para facer esta obra de variante, iso é dicir, oye, se non temos financiación non a facemos. Nós hemos pedido, e a través de enmendas, nos orzamentos da Xunta, que se meta no orzamento esta variante. Co obxectivo, xa que é unha variante, unha estrada con muchísimo tránsito, co obxectivo de que a zona da Vaquería, concretamente, que é a que está a 510, iso non lle pasa a zona de Mantella e Picouzo, que é a 407, pase a ser unha vía urbana. Que ese era o obxectivo que había con ese proxecto para esa variante. Por que a Xunta non traballa nesa variante? Esqueceuse dela coa mellora que se fixo de seguridade para os vehículos e agora con este tramo desta beira para as persoas. Cree a Xunta que está xa o tema zanxado e resolto? Non está. Non está. Hai alternativas. O que falta é vontade. Esa excusa é certo que na Falla Deportiva Popular de Santiago e vostedes ni pío. E dicen, pois sí, hai que aceptarla. Teñen agora a responsabilidade. A non ser contestaron que non é posible, pero sigan insistindo. É posible, hai alternativas. E senón que poñan plazos concretos sobre esa variante e financiación sobre a mesa. Porque o problema sigue existindo aí. Non salan con ese tipo de saídas. Non defenden neste caso o que defende Francisco Menéndez. O que defende o responsable de infraestructuras galego. Que sacou un problema del Riba en su momento co asfaltado e en plena illeta de cruce e ora que saca o problema del Riba cunha senda. O problema sigue estando aí. Sigue estando aí. E o que demandamos nesta moción é que se aborde e se marquen alternativas. Gracias, Pedro. Votos a favor da moción. Unha máis? Preguntas? Probos? Sí. Bueno, un compañero noso do bloque comentou-nos que nas ganderas de Budiño hai un novo vertido de residuos de rodas moi grande, ademais, nunha zona de especial protección. Nin que decir ten que os residuos de rodas son altamente contaminantes, non somente pola cantidade de material sintético que teñen, alrededor do 25%, ademais de microplásticos e nanoplásticos, que é máis preocupante todavía, que son material en suspensión que podemos respirar todas as persoas, e metais pesados, sobre todo chumbo. Estes metais pesados, en contacto coa agua, convertense en lixiviados e van formar parte sempre das aguas subterráneas que alimentan, por unha banda, o ecosistema de interese prioritario no que se sitúa, e ademais está próximo, que en Bosca Solagado é a zona de máxima protección que ten as ganderas de Budiño, xusto está aí ese vertido, xunto con tellados de amianto que aí emborcan entullos de construcción. Tamén é un foco de toda a vida, de sempre, que se limpa e volve a existir, e está moi próximo ao patrimonio cultural porque está moi próximo ao camiño portugués pola Ponte das Febres.
a localización, se queredes, vos la digo despois, envióla. Entón, sí que a solicitude, o rogo, sería que desde o Concello de Porriño se establecese un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia, coa Consellería de Medio Ambiente, para unha maior comunicación destes feitos. E, ademais, tamén para o fomento de programas nos que impliquen a participación, algo tan difícil como implicar a participación social da cidadanía do Porriño, no noso espazo máis enlleiro. Ben, teño algunhas preguntas, aínda que unha creo que un rogo realmente ten que ver coa obra de Pío XII, que no pleno de outubro preguntamos polo prazo previsto desta obra, tendendo a proximidade da campaña de Nadal e a afectación que podía ter económica sobre os comercios da zona. O alcalde nese momento prometeu que remataba antes de Nadal e era imposible, e as obras tardan normalmente máis do que está previsto e choveu moito. Pero a obra non rematou e tampouco parou realmente durante o período de Nadal. Entón, un pouco o rogo era ter unha mellor planificación cando se trata dunha obra que afecta aos comercios locais. Si se pode planificar mellor ese tipo de obra. As preguntas. Por que non houbo representación do Concello no Consello Escolar do IES da Ribeira do Louro pasado 20 de novembro? Fai algunha selección ao goberno do PP á hora de asistir a determinados centros educativos? Esta é unha pregunta para o concelleiro de Vías e Obras. Hai pouco, en Pontellas, volvimos evidenciar prácticas históricas do PP que creíamos esquecidas. O empichado despois dunha obra de saneamento ou dunha canalización feita pola traída de augas non ten comparación coa grosísima capa de piche que se aplica na vía de acceso á casa de algunha persona afín da familia do Partido Popular. É a criterio do goberno empichar un camiño de diferente forma en función de a quen se lle dea servizo ou existen razóns técnicas? Sobre o nivel de ruídos e salubridade, que actuación se teñen feito coa veciña que denunciou ante a valedora do pobo a inacción do goberno pola emisión de ruídos da empresa CETAC? É certo que a policía local xa non acude ao seu domicilio porque non ten un sonómetro homologado? De ser así, tense feito unha contratación externa? Hai resultados? Por que non ten a policía local sonómetros homologados? Seguinte pregunta. O Concello de Covelo vende solicitar a declaración do espazo natural de interese local do río Alén Barcia de Mera. Existen concellos gobernados polo PP que apoian iniciativas en defensa do patrimonio natural e, ademais, son quen de conectar co tecido asociativo porque fan da Mancomunidade de Montes de Barcia de Mera. Non é acaso unha prioridade do Concello do Porriño a rexeneración ambiental das gándaras de Budiño, do río Couso e o Louro, tal e como recollen na Xenda Urbana e Rural que presentaron en este maio? Ten o Concello un interese sobre o entorno do río Louro distinto da protección do medio? O pasado mes de novembro preguntouse a Concelleira de Igualdade polo estado da elaboración do 5º Plan de Igualdade e o BNG fixo un ofrecemento neste mismo pleno para colaborar no mesmo. Sorprendentemente foi aceptado, entendímolo como un cambio de paradigma sobre o xeito de facer política que ten moito que ver co feminismo. E neste mesmo pleno, Carolina González avanzou que se convidaría a oposición a conocer o bosquexo do documento antes da súa presentación para poder traballar nel de forma conxunta. Tristemente, non se deu esa oportunidade e o BNG recibiu un WhatsApp do portavoz municipal do PP ás 7 da tarde do día anterior á presentación oficial do plan aos medios. Que levou a concelleira a cambiar de parecer e negar a participación de toda a corporación en este plan municipal? E, por último, o proxecto do Centro para Vítimas de Violencia Machista con cargo aos fondos Next Generation perdeuse
porque antes de asegurarse de que existía un local axeitado no concello, o PP priorizou darlle a exclusiva a un concello amigo. Que responsabilidade asume o rexedor Alejandro Lorenzo nesta nefasta xestión? Entende o alcalde que non basta con devolver a axuda e tratar de que no futuro o Porriño acolla este centro de apoio a vítimas? Entende que a gravidade da perda desta subvención deixa centos de mulleres da provincia de Pontevedra sen un servizo que estaba pagado desde os fondos europeos polo capricho dos dirixentes do Partido Popular, tanto na Xunta como neste Concello? Que ten que decir a concelleira de Igualdade ante esta neglixente xestión? E, por último, queríamos preguntar sobre os datos de incidencia do mosquito tigre. Gracias. Un par de preguntas, aínda que xa superamos as 5, que no futuro podamos formular. Anunciouse no seu momento o proxecto e eu sei que houve reunións coas comunidades de veciños do entorno da Plaza do Sol e xa hai un retraso porque dende o Brán que se anuncia e se adxudica a obra a día de hoxe non empezaron nin a xente veciña que nos ten trasladado a súa inquedanza sobre cando se ten previsto o Goberno Municipal a cometer esta obra ou se hai na actualidade algún tipo de impedimento legal que faga retrasar esta obra. Tamén hai nesa mesma zona, Antonio Palacios, no seu momento presentouse un proxecto que a Diputación rexeitou no seu momento, que era o tema de continuar a abrir arrugas dentro desta casa sindical hasta enlazar coa nova reforma que se fixo a altura do Instituto Pino Manso e continuaba máis alá, tamén estaba aparellada coa construción dunha senda ciclista. Sei que o Goberno, cando entrou no seu momento, reclamou ese expediente sobre a puntuación que se lle deu e a Diputación rexeitou, non? Nós non compartimos esa exclusión dese proxecto, pero logo máis tarde o Goberno anunciou ese proxecto e xa hai máis dun ano, casi 2 anos que o anunciou, e resulta que hoxe non temos tampouco coñecemento da previsión sobre esa execución, non? Se está xa en fase a redacción do proxecto está rematada, e se hai financiación para o mismo ou que previsións ten o Goberno a hora de executar ese tramo. E logo, para acabar, non é un robo, pero é unha observación que a día de hoxe facemos, e só saber se o Goberno Municipal comprou nova indumentaria para os cargos públicos do Partido Popular, porque hoxe en día exhiben varios deles vestimentas que o Porriño o noso encontro. Iso vai estender a todo o grupo municipal ou só os escollidos por parte do alcalde? Mira, esa chamo contestar, Pedro, fíjate. Como teis acceso a todos os decretos, pode ver se compramos nós ou a fixo o Concello. Se queres, no, perdona, se queres che dou a serigrafía, podes facer unha tamén e costeala tamén ti, se queres. Dime, cando queiras, Marcelo. Cando queiras. A caixa ve que tiña de vos. Marcelo. Nada, dúas preguntas máis. Unha é que hai unha farola na vertical na zona leste do Porriño entre a rúa Sopinar e Cruceiro, que cando estaba construindo o edificio novo que está na rúa Enrique Peinador, pois un dos camións que pertencía á obra bateu 2 veces con esa farola e está bastante inclinada, non está sentada firmemente nesa esquina e creemos que pode ser un perigo inminente que pode carrexar algún tipo de agresión a algunha persoa. Entón, simplemente é que si pensan que arranxar o asentamento firme para esta farola. E despois,
cando se vai remozar definitivamente o firme das pistas de tenis dos que están próximos aos xulgados. Grazas. Pois, nós en Rogos queríamos solicitar a inspección urbanística nas obras de reforma da vivenda CR de Muros de Soportal ubicada no número 23 de Arrocha Atios, xa que se ten coñecemento de que incumpre a normativa urbanística ao non asustarse ao motivo polo que se solicitou a comunicación previa. Tamén en Rogo solicitar á Xunta de Galicia un reforzo sanitario para o centro de saúde, xa que estiveron só 2 médicos de tarde sobresaturados en varios concellos, incluído o noso. Tamén tiveron días nos que non se pudo contar cunha TCAE, unha cousa bastante grave, posto que nos centros de saúde soe haber unha TCAE somentes. Tamén quixéramos rogarles que respondesen as preguntas realizadas nos plenos, que ata agora contestaban susto o inicio do pleno, pero que hoxe nin iso. Hoxe recibimos estando aquí, ás 9:45. Parécenos de bastante desorganización e que teñen un mes para respostalas. Non ten por que ser ás 9:45 cando xa empezou o pleno. En preguntas, quixera voltar co tema de Valencia, porque foi bastante... deu para bastante aquí. Entón, queríamos preguntar se o xefe da Policía Local que viaxou a Valencia marchou para lá, quen quedou o cargo? Marchándose para lá, se quedou alguén o cargo, que o descoñecemos, se firmou o decreto de nombramento de xefe en funcións para esta sustitución do inspector xefe, mentre se encontraba voluntariamente en Valencia. Tamén quixéramos preguntar se foron de forma voluntaria e solidaria, tal como manifestou vostede, Alejandro, no anterior pleno, no caso de que houvese un accidente, algún asente houvese resultado herido, queremos saber se a quen houvese correspondido a responsabilidade? O alcalde. O alcalde, vale. E sería unha baixa laboral? Entón non foron voluntarias solidariamente, non? Porque, entre outras cousas, a quen se lle comunicou que os asentes desplazados viaxarían coa súa arma reglamentaria fora de O Porriño? Que curioso que ten tanta manía o jefe da Policía Local que cando falta quere que veña, non? Non, manía non. Sabe que pasa? Que a mí non me gusta que me poñan demandas con mentiras. E cando queda demostrado que efectivamente foi mentiroso, pois ter unha persoa que se lle otorgan ascensos a dedo porque o señorito quere encima mentindo, inventándose sancións, pois non me parece moi correcto, que quere que lle diga. Pero bueno, sí que pode dicir todo o que queira tratando de evitar estas preguntas, non? O tema do arma reglamentaria pareceme bastante grave, aunque a vostede delle a risa, vale? A min pareceme unha temeridade, porque non foi comunicado, vale? Do mesmo xeito, vostede di que foron voluntarias solidariamente, pero marcharon con vehículos municipales, con uniforme, entón foron como servicio de emerxencia ou foron como servicio de seguridade, que non o pedían? Foron como unha administración colaborando con o pueblo. Vale, perfecto, pero que se saltou moitos dos mecanismos que deberían... Denuncia usted. Non se preocupe, daremos conta delo. Como temos dado conta, onde teñen que ser. Que lle pasa, Carolina? Ah, vale, porque se non se quere volvemos a preguntar que pasou co colexio e co hablar. Está moi ben tamén. Sí, outro día escapou do pleno antes da pregunta, pero bueno. Sí, claro. No viene aquí a perder el tiempo, ¿no? A defender a los ciudadanos. No tonterías ningunas. Estoy en el turno de palabra, por favor. También queríamos preguntar que cuántas autocaravanas se han registrado en el parque inaugurado este año, porque o si existe algún tipo, bueno, que sigue siendo el máximo de pernocta 24 horas, preguntamos, porque o si existe algún tipo de concesión de aparcamiento permanente en la actualidad para aquí, porque no hago más que ver allí autocaravanas que llevan varios días, que no tienen el papelito de autorización. Para esto va a venir muy bien lo del registro documental también, al que se tiene que acoger el parking de autocaravanas. Por mi parte nada más, gracias y felices fiestas. Ben, varias preguntas. Sobre a resolución dos programas integrados de emprego emitido a 1 de outubro,
cuyo plazo de presentación de documentación finalizou o 16 de decembro. Sin embargo, encontramos que hasta a fecha non hai bases para a contratación do personal técnico, a pesar de que comunicou o Concello de Porriño que contaría xa co Programa Integrado de Empleo 2024-2025. As preguntas son se se solicitou unha ampliación de plazo, de ser así, cal é o motivo que alegaron para a dita solicitud, e se son conscientes de que o plazo para contratar é hasta 1 de enero se existe a inacción coa que estamos actualmente. Siguiente. Ben, sobre as respostas que nos ofreceron sobre o operativo do polígono de Torneiros, temos varias. Queremos preguntar se existe un informe oficial que xustifique o uso de vehículos de protección civil ou grúa municipal como barreira en un operativo de tráfico. No caso de dito informe, se existise, preguntarlle se poden compartir con membros da oposición, se non hai ningún problema. Queremos preguntar tamén se existe un informe técnico ou xurídico que avale a seguridade e legalidade do uso de vehículos municipais non especializados para bloquear accesos en este tipo de operativos. Queremos preguntar tamén sobre este asunto se o operativo foi coordinado polo xulgado de primeira instancia, se notificou tamén a subdelegación de goberno e, en caso afirmativo, que nos mostren a copia de dita notificación. Sobre a contestación sobre o huracán Kier, que é o estado de emerxencia e alerta vermella de 7 a 9 da mañán de dito día, queremos saber, porque se contestou que había 2 operarios cando había un, e se contestou que os concelleiros do Partido Popular estaban ao pé do cañón ese día, así literalmente. Queremos saber se se dispón de un informe de Protección Civil sobre o número exacto de efectivos movilizados, actuacións realizadas e incidencias registradas durante a alerta vermella. Se non existe dicho informe, por que non se elaborou? Que formación específica teñen os concelleiros que supervisaron as incidencias para actuar en emerxencias meteorolóxicas? E que medida preventiva se tomou para informar a población sobre o protocolo de actuación durante a alerta vermella de 7 a 9 da mañán? Sobre a moción que trouxemos o mes pasado de viveiros e locais municipais en Por Emprego, queremos saber que pasos específicos se fixo durante este mes para regularizar estes viveiros, que plazos concretos manexa o goberno para completar a regularización destes espacios e garantizar o seu uso adecuado. E tamén queremos saber se se levou a cabo campañas informativas para fomentar a solicitude dos locais libres e maximizar o seu aproveitamento. Ben, sobre a contestación que nos ofreceron sobre os contenedores de pilas, afirmando que máis da mitade siguen sin entregar, queremos saber que medidas están tomando desde o goberno para fomentar a súa instalación, se se está levando algunha campaña de sensibilización ambiental para incrementar esta demanda. Tamén queremos preguntar sobre o vehículo lavacontenedores, se xa foi posto en funcionamento, cal é o plan de mantemento e frecuencia de uso para garantizar a correcta limpieza e desinfección dos contenedores, por que se incluiu inicialmente a xestión do aceite usado na facturación mensual da adxudicataria se é un servicio gratuito, que controles existen para garantizar que a empresa encargada de aceite usado cumple cos estándares medioambientais. Tamén queremos preguntar por que motivo non se recolleu a basura no puente de diciembre e queremos saber se esta é unha medida de presión da empresa a tasación pecuniaria que se aprobou incoar neste mismo pleno. Vai suceder o mismo o Día de Reyes? Teñen un plan alternativo se sucede que volven a incumplir en unha fecha tan delicada? Sobre educación e axudas sociais. Contestaron nas respostas anteriores que o Concello de Porriño pagou en axuda material escolar 68,25 euros e en libro de texto 174,09 euros durante este ano. Preguntamos se se considera suficiente este apoio para cubrir a necesidade das familias en situación vulnerable, sobre todo considerando que en MOS se adjudicaron este ano 6.000 euros en libros de texto. Que medidas están valorando para incrementar o alcance destas axudas en futuros presupostos? Cales foron os criterios utilizados para conceder estas axudas? E si se denegaron solicitudes por falta de presuposto. E queremos preguntar tamén se se contempla un aumento da partida destinada a axudas sociais para este próximo curso escolar. Sobre as obras de saneamento, preguntamos sobre Sanguío e Trapa Budiño en concreto, e se nos contestou que estaba á espera dos permisos pertinentes de diferentes organismos. Queremos saber que
que organismos específicos deben emitir as autorizacións e cales son as razóns do retraso na obtención de ditas autorizacións. Que accións levou o Concello para acelerar estes trámites e que previsión realista maneja o Concello para o inicio das obras. Sobre o servicio de atención ao fogar, queremos saber cales foron o total de horas concedidas para o servicio de atención ao fogar durante o ano 2024, cantas horas corresponden á libre concurrencia e cantas non. Queremos saber tamén se existe actualmente unha lista de espera para acceder ao servicio de atención ao fogar e, en caso afirmativa, cantas persoas están en lista de espera. Axudas de emergencia social. Cal foi o gasto destinado a axudas de emergencia social durante o ano 2024? Dentro destas axudas, canto se destinou específicamente a alquileres sociales? En as mismas axudas sociales, canto se destinou específicamente ao pago de suministros enerxéticos, como por exemplo a luz? Canto se destinou específicamente a compra de alimentos? Temos entre aquí outra de problemas puntuais. Cando está previsto retirar o coche abandonado que leva meses no polígono 3 de Tornillos abandonado? Cando teñen previsto repintar o paso de peóns xunto ao aparcamento público de San Benito? En canto a notificacións de desbroce de formularios en sede electrónica polas notificacións que están chegando de SEAGA, me gustaría saber cando teñen pensado no Concello publicar en sede electrónica ou páxina web o formulario de alegacións para que os propietarios que recibiran esta notificación de desbroces das súas fincas poderán defenderse non ter que vir ao Concello a formar colas e, sobre todo, sin personal, como lo hemos visto a semana pasada. Ante este caos no servicio de rexistro durante as Navidades, que comprobén personalmente, solicitaron reforzo a Xunta de Galicia ou a SEAGA para garantizar o funcionamento e un dereito de defensa dos cidadáns que non teñen o suficiente tempo para alegar. Ten previsto o Concello sacar a autocaravana municipal para rexistrar estas peticións de desbroce e facilitar o trámite aos veciños afectados? Cantos rexistros se realizaron desde que a autocaravana municipal comezou as visitas ás parroquias? Cantos rexistros se fixeron en total durante todo o ano no rexistro xeral, descontando o realizado durante as visitas da autocaravana? Cando teñen pensado desde o Concello arreglar o firme do aparcamento público de San Benito? Sobre deportes, temos unha pregunta tamén. Vemos hora de ver como se concede unha etapa da Volta a España a Mos. Queremos saber se o Departamento de Deportes, aparte de organizar campeonato de balonmano, se realizou algún movimento para organizar albergar unha etapa da Volta a España tamén, que creo que o merecemos, xa vai sendo hora. Sí, o Gran Camiño, por exemplo, foi o que fixen sendo concejal. Unha proba UCI World Tour, por exemplo. Sí. Ves como estes tresquilao? Bien. Tranquilos, o que queres dar as campanadas? Tranquilos, te despresa. Sí. Pois van 55, añadiron 5. Canto recaudou o Concello en multas por infraccións de tráfico durante o último período do ano? Gracias por contestar. A 46 preguntas contestaches. Gracias, Carlos. Cantos expedientes de disciplina urbanística se interpuxeron neste ano 2024? Cantos resultaron ser sancionadores ou con accións correctivas? Cales son as principales infraccións detectadas nos expedientes de disciplina urbanística durante todo este ano? Ahora penso, perdona, David, que moleste. Ahora penso porque modificamos o regulamento. Parece pasapalabra. Ese lo que podría ser un rondo, sabes, cuya letra cada vez. Se deran acceso aos expedientes cando se pide, igual non facía falta facer tantas preguntas. Teñen acceso que queiran. Mentira. Bueno. Hai un dito que de miña abuela, o que non quere caldo se de tazas. No, non ten problema ningún. Pero deixeme falar que estou no turno de palabra. Sí, sin problema. Pero o presidente son do momento. Non teño ningún problema en que me interrumpa. Pero o turno de palabra non vexo procedente, porque me interrumpiu. Non vexo procedente? No. Usted, en base a que artículo do reglamento, se me está interrumpindo. Continúa, a que o presidente pode paralizar cando considere. Sí, pero en que falten para que usted me interrumpa? Faltou nunha cosa fundamental, que o reglamento establece que cando usted repite as mesmas preguntas que xa fixo, No, aquí non está facendo as mesmas preguntas. Así que, pero usted tranquilo. Sabe o que pasa? Tranquilo, non temos prisa, siga preguntando. Sabe o que pasa? E se quere, me regulo o regulamento, sabe, se lle digo, ciña esa pregunta. O regulamento tamén dice que vostedes teñen que responder seriamente e non
contrapalladas. Sabe como facían vostedes cando contestaban? Sí, no, no, sí, a veces. Sí, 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 no, a veces. Iso que facían vostedes. E O que facía eu personalmente como concelleiro é responder aquí no pleno personalmente e oralmente. E se podía no momento. Usted no. Sabe por qué? Sí. Porque nos que nos dábamos na oposición que facíamos 3 preguntas, a lo mucho. Pero Claro. ustedes, cando veñen con 30, Claro. non estamos aquí por contestar todas as É preguntas. que vou facer as de toda a legislatura. Este mes o que ven. Vou facer todas as da legislatura. Sí, sí. Pero déxeme terminar, hombre, que queira dar as campanadas. Cantos expedientes de disciplina urbanística, que porcentaxe de expedientes abertos corresponden a infraccións en áreas residenciais, áreas comerciais ou industriais. E con isto todo, felices festas a todos e disculpen este retraso. Non continuo. Pode dar as campanadas. Está desexando. Bueno, pois, sin máis, remato o pleno. Feliz ano a todas e todas e que teñan as súas felices festas. Gracias.